Tras varios contactos infrutuosos da mesa de negociación coa empresa concesionaria e sen apenas avance, os traballadores da limpeza viaria e recollida de lixo de Ribeira decidiron convocar unha folga indefinida a partir do 20 de xullo. A situación chegou a tal momento de que hai 15 días houve tira de flosas, houve algún tipo de reacción en positivo por parte da empresa, pero totalmente insuficiente, porque non prevé revisión salarial, prevé 1%, ou 1,5%, e despois o 1% outra decimal, non recordo, 23, 24 e 25. Non? Nos isto, evidentemente, non é suficiente, ofrece tamén unha pequena paga por a firma de convenio, digamos, en compensación polo perdido, polo poder adquisitivo perdido, que tamén creemos que é insuficiente. Que estaríamos dispostos a negociar, eles o saben, nós non rompemos a negociación, pero xa digo, hai 15 días nos que o último chamamento que fixamos desde a Central Sindical, que, por certo, está a CIGA, pero tamén está a CUT, Central Unitaria de Traballadores, que non está o compañeiro Romero aquí presente, que non pode asistir. E chegouse a este extremo no que se convoca unha asamblea a finais de maio de traballadores e traballadoras da empresa, ali nas instalacións da empresa, e decídese efectivamente por unha amplísima e abrumadora maioría a convocatoria de folga para o día 20, indefinida, para o día 20 de xullo. Non? Consideran que non lles queda máis remedio en vista da negativa da empresa a revisión dun contrato que non prevé a actualización salarial dunha plantilla que non chega ao salario mínimo interprofesional. Non o prevé, tampouco proíbe, pero a oferta foi feita de tal maneira na que este tipo de, e según nos comentan os interlocutores da empresa, non foi tido en conta. Non? É tido en conta pois, algúns costes de explotación, como o gasóleo, a enerxía, maquinaria industrial, mantenimiento, etc. Iso sí, pero, sin embargo, os salarios din que non está vinculado ao IPC. Non? Bueno, pois vos podedes imaginar en que situación estamos, porque atendendo ao salario actual da categoría máis baixa, que é un peón de día, un barrendeiro, que empeza a traballar hoxe, ten que con a empresa darlle un complemento para poder igualar o salario mínimo interprofesional. Vale? Esta é a situación na que se viven neste momento os traballadores da limpeza de Ribeira. Dende a CIGA e a CUT, sindicatos inmersos na negociación, seguen abertos ao diálogo para desbloquear as conversas e evitar a folga en pleno verán, coincidindo coas festas da Adorna e a maior afluencia de visitantes.